buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy nos vamos hasta Narón, vamos a actualizar, a analizar toda la actualidad de este municipio y para ello nos acompaña la portavoz del Bloque Nacionalista galego, Olaia Ledo. Tenemos el placer de tenerla esta noche aquí. Muy buenas noches, Olaia, y gracias por venir. Moi boas noites e, como sempre, un placer. Como decía, vamos a analizar la actualidad de Narón y vamos a empezar por buenos datos. Conocíamos recientemente que el INE daba a conocer que ha habido un incremento de la población de 662 nuevos habitantes con respecto al último año. Estos son buenos datos. Sí, sempre é positivo, non? A aumentar en poboación, sobre todo vendo como son os datos, non? No conxunto de Galiza. Entonces, dende esa perspectiva, estamos moi satisfeitas, eu creo, co conxunto de Narón, e agora o que temos é que traballar para facer un Narón para todas as persoas e para que se achegue máis xente tamén. Y para ello, otra de las cosas que supongo que serán necesarias, vivienda de promoción pública, para que también puedan acceder los jóvenes y no se tengan que ir. Sí, iso é moi importante. Nos presentamos unha moción que foi aprobada hai meses no Pleno Municipal de Narón e pedíamos que o Concello tivera un rexistro das vivendas que había abandonadas, que aplicara un plan de vivenda xuvenil. Hai décadas fíxose algo parecido en Narón, pero a día de hoxe iso non existe e, sobre todo, tamén os problemas que hai, por exemplo, coa Saref, hai os problemas que hubo coas vivendas de Piñeiros no seu momento e que nos mobilizamos moitísimo. Ahora estamos vendo como hai a xente de maneira individual que lles está afectando, que teñen contratos de alugueiro no mesmo Narón que non cumplen as condicións ou que teñen outros propietarios que les descoñecen e logo lles veñen órdenes de desahucio cando están pagando por eses alugueiros. Entón, hai unha problemática de vivenda en Narón. Se miramos os datos, subiu moitísimo o prezo da vivenda no noso Concello e creemos que hai que facer propostas sensatas. Nos o fixemos no seu momento e sí que teño que decir que logo fixera outras propostas o Partido Socialista das que non estábamos de acordo en absoluto no Pleno Municipal, porque pedía, entre outras cousas, por exemplo, que os baixos, que teñen que ser baixos comerciais, apostar polo comercio local, que dá seguridade, non ter os locais pechados, iso que fosen vivendas, eso non debe de ser vivendas, porque ademais creamos cidadáns de primeira e segunda, non están nin aillados, nin teñen as condicións de seguridade que teñen outro tipo de edificios, de pisos, de casas. Entonces, bueno, había unha serie de propostas que non eran axeitadas para un plan de vivenda e nós como BNG temos unhas propostas moi claras en riba da mesa, foi aprobado, pero si tamén temos que decir que de momento non foron aplicadas, pero hai marxe. Narón non é unha cidade turística en sí, pero o prezo de vivenda sí que aumentou, entre outras cousas, porque se aumenta a poboación e polo tema especulativo que hai en xeral, pero entón teremos que ter propostas concretas, porque tamén cada vez temos máis necesidades, temos que ter servizos dotacionais nos barrios e parroquias para que se axuste ese prezo de vivenda que non para de aumentar. De feito, Narón agora mesmo hai incluso no que son pisos está a un prezo medio máis caro que Ferrol e iso non se corresponde co aumento dos salarios nin das condicións sociais. Polo tanto, hai que traballar moito e para iso está a política, efectivamente. Y vamos a hablar de también una parte económica como son los presupuestos. Hay novedades, el ayuntamiento se ha dado a conocer algo. ¿Qué aspectos tenéis en cuenta que para poder apoyar a ese documento económico del ayuntamiento deben de tener en cuenta? Nós todos os anos fixemos propostas de antemán para que os tivesen en conta. Este ano ainda non os fixemos porque nin sequera temos coñecemento de que haxa un borrador. A nós non nos informaron absolutamente de nada, entonces por aí non podemos partir. Sí que sabemos que hai unha parte dos orzamentos do ano pasado que aínda non se cumpriron e tamén coñecemos que o estado das contas actuais en Narón fai que máis do 90% dos orzamentos que presenten vai ir a gasto corrente. Entonces queremos ver o borrador e que marxe de manobra hai e poder traballar como fixemos, que sí que aí conseguimos que as propostas do BNG fosen incluídas no POS, nos presupostos que permite a Deputación en investimentos facer. Entonces, unha vez que haxe borrador, pero temos que decir que o Concello de Narón de momento non nos presentou esa información. Igual a semana que ven, despois de ver este programa así, máis aínda agora
para hoxe non. Con respecto a ese pleno extraordinario que se celebraba para poder sacar adelante ese post, que celebraban desde el Bloque Nacionalista Galego que tuvieran en cuenta esas actuaciones que habían propuesto. ¿Qué actuaciones se contemplan que ustedes pidieron? Pois, por exemplo, no barrio de Xuvia, a adecuación ao redor do que era antigo concello, que agora é xulgado de paz e que aparte se comparten entre dous colexios e agora se puxo un supermercado, cooperativa do Val, esa parte toda da accesibilidade vai estar incluída. Parecíanos moi importante o edificio que do centro de maiores que hai no barrio de Santa Icía, nas Casas da Mariña, e tamén se vai adecuar, tería que facer unha obra maior. O local social de San Xiao, bueno, os locais sociais en Narón necesitan melloras, conseguímolo da Gándara no post anterior, pois agora no local social de San Xiao facer esas melloras e logo tamén facer propostas para que o post. Bueno, unha parte que nos parecía moi importante, temos dous institutos en Narón e o acceso por onde van os rapaces e rapazas é bastante complicado. Vais a arreglar unha parte desa estrada, era algo que a nos parecía moi importante porque, bueno, a mobilidade sempre insistimos, non? No benegado espazo público e a importancia que ten para que sexa para que poidamos disfrutar toda a veciñanza del e tamén conseguimos iso e outras propostas pequenas que nos parecen importantes, como por exemplo investir máis no servizo de axuda no fogar. En Narón temos unha deficiencia con ese servizo moi grande, tanto pola parte da empresa, tanto para as persoas usuarias, como tamén pola calidade do traballo en persoas traballadoras. Entonces, iso tamén ten marxe maiora con este post, entonces quedamos satisfeitas de poder chegar a ese acordo e que os investimentos melloren a vida dos naroneses e naronesas. Creemos que para iso a xente nos votou, estamos moi orgullosas do traballo que se pode conseguir e decirlle a xente que votar BNG significa iso, non? Mellorar a vida das persoas e que Narón avance pouquiño a pouco, dende a oposición, de maneira clara e firme cando sexa necesario, pero con melloras e propostas que vayan para todos os veciños e veciñas. Si hablamos de propuestas, tenemos que hablar también del pleno celebrado la pasada semana, pleno de final de mes de marzo, en la que fueron un número importante de mociones. Entre ellas, pues salía adelante una moción en la que se pedía un espacio delimitado para los perros dentro del Parque de Freixeiro. Correcto. ¿Qué es lo que sucedía con estas movilizaciones que hubo de aquellos propietarios de canes que se acercaban hasta el ayuntamiento para reclamar pues estas mejoras? Neste caso concreto son veciños e veciñas de Freixeiro que se achegaron hasta ali e que teñen estas propostas. Hai que decir que en Narón, como calquera cidade deste país, hai a día de hoxe máis cans que nenos e nenas. Entonces tamén teñen os dereitos e hai que dotalos de servizos. O que dice o Concello que hai ali un parque canino, bueno, é un parque en moi malas condicións, é como 3 veces máis pequeno que o de Xuvia, que xa pequeno en sí, e que está roto, que está tal, que non tivo auga hasta o día do pleno, hai unha fonte que non funcionaba, entonces o día do pleno sí que nos anunciaron que funcionaba desde ese día, unha vez máis comprobamos que Terra Galega non fai, pero que sí que se lle obriga a facer, e entonces aí temos os resultados e creemos que a demanda veciñal é moi coherente, non? O Parque de Freixeiro, que como coñeza, ten moita afluencia de xente, sobre todo alrededor do que é o Parque Infantil, hai o río que pasa polo medio e do outro lado non pasa a xente, non hai o uso que hai do outro lado do río, e o que piden é pechar esa contorna e que poidan exusar esa parte do parque. Creemos que é positivo facer puntos de encontro destas características. Nós xa presentáramos unha moción pedindo unha área canina de grandes dimensións, o Concello respondendo que ten uns terreos na Gándara, pero ali non hai ninguna árbore, etc. Nós o que considerábamos e pedíamos era que era unha gran área canina con zonas de ocio, onde puidéramos estar todo tipo de familias e de persoas, ou seja, que poida ir eu cos meus fillos e a miña filla sabendo que hai cans soltos, pero que poida tomar, facer ali unha merenda ou o que consideremos en boas condicións. Iso non quita que nos barrios de Narón haxa que atender as demandas da veciñanza a respecto dos animais de compañía, neste caso os cans. Aprobouse, pero temos que seguir insistindo a ver se o Concello consigue. ¿Cree que se va a llevar a cabo? Porque la respuesta del ayuntamiento era que ese nuevo espacio canino lo ponían en duda la concesión de los permisos necesarios por parte de la administración supramunicipal al ser una zona calificada de inundable.
Ao que hai que dicirlle que zona inundable é absolutamente todo o Parque de Río Freixeiro, tamén a parte de abaixo. Entonces, nos comprobando, falamos con Augas de Galicia e sí que vimos que eso non daría maior problema. Si temos que decir que esas zonas que xa se fan noutros concellos para que poidan disfrutar os cans e que estean ceibes, permiten que a xente que está aí ademais coida as zonas e se crean de maneiras de convivir que creemos que son moi positivas e de sociabilidade tamén nos barrios. Entonces, por esa parte, aparte que é unha parte un pouco máis alta que a de abaixo, se se poñen así, non poden facer un parque canino en ningún lado. O que sí que lles pedimos é que o actual, xa que xa é pequeno, ten as partes de madeira para xogos dos animais de compañía rotos, que por favor desbrocen a entrada porque é imposible entrar. Entonces xa dende aí pido que sexa posible. Ahí queda. Otra de las cuestiones que se presentaron y que se aprobaron por unanimidad fue la realización de un estudio para analizar la posible necesidad de cámaras de vigilancia en el Paseo de Xubia ante los recientes y reiterados, es verdad, actos vandálicos que está sufriendo, pero el BNG presentaba una enmienda. Sí, presentamos unha emenda á súa totalidade que aceptaron todo, menos no que falábamos en Narón en xeral, porque nos falando cos veciños e veciñas da zona que nos decían que era un pouco tamén pensábamos que ao final poñer cámaras non é a solución, simplemente ao mellor mitigar un problema un tempo ou non, porque ademais ti si colocas, onde colocas cámaras? Hai un parque infantil, está o parque de auga, onde os nenos e nenas bañanse, múdanse, cámbianse, teñen os dereitos os nenos e nenas a xogar na súa intimidade, mesmo nos parques infantís. Entón, nos na nosa emenda o que pedíamos é que houbera unha aprobación do Ministerio en canto á Lei de Protección de Datos que avaliase onde se pode poñer. Non se poden poñer diante dos baños públicos porque ti tes o dereito de acceder a un baño público sin ser grabado. E logo, como sabes quen rompeu dentro un baño ou non? Vamos a prexuizos, buscamos a persoa máis nova, pensamos que a máis... Claro, iso non se pode facer. Se o faz ali, igual, levas o problema a outro lado. Entonces, nos o que pedíamos eran actividades culturais para xente nova, que se fale coa asociación veciñal Altea de cara a ver posibles solucións. Ali hai unha asociación veciñal activa que mira polo barrio, pois que o Concello entable esa maneira, que se mellora a seguridade e que se intente identificar tamén, claro, a esas persoas que fan actos vandálicos que ao final son puntuais, porque se tuveramos ladróns e ladronas en Xubia, que eu son de Xubia, se tuveramos non irían a romper cousas nun parque, irían a roubar unha tenda. O problema que hai son actos vandálicos concretos, pois haberá que buscar a maneira de identificar e para iso tamén están os corpos de seguridade. O que nos parecía importante era non aprobar dunha moción e decir isto hai que facelo así cunhas cámaras, senón que o propio Concello poida falar cos axentes de seguridade, que se cree unha comisión de persoas técnicas, ou seja, que o Concello analice e diga estas son as propostas para que non volva a acontecer. E ao final, Xubia, como todo Narón, somos un Concello tranquilo no que convivimos e iso ten que ser o primordial e que isto quede simplemente en anécdotas e que non sexa necesario en parques tan grandes poñer cámaras porque igual desplazamos o problema a outra zona de Narón, senón atallalo de raíz. Por otro lado, otra de las mociones que fue unánime entre todos es esa manifestación que va a tener lugar este próximo domingo por sanidad pública de calidad, en la que todos votaron a favor de ella y creo que van a estar allí en Santiago. Bueno, o Partido Popular estivo, se votou a favor da SATSE, que era do colectivo de enfermería, eu creo que porque a parte da Xunta estaba o Ministerio, pero en caso de plataforma sí que é verdad que xa estivo o Partido Popular e a presentamos conxuntamente co resto dos grupos e, bueno, para a mellora da atención primaria, creo que todo o mundo sabemos o que tardamos en ter unha cita na atención primaria, para a mellora das urxencias, para que non se privatice, porque agora parece que facer unha resonancia ten que ser sí ou sí nun hospital privado pagado pola sanidade pública. Entón, nós o que pedimos é eficiencia dos recursos e, claro, apoyámola e ademais pertencemos a parte da plataforma. Temos persoas do Bloque Nacionalista Galego na súa permanente e traballamos no conxunto do país para que esta manifestación sexa un éxito, pero tamén porque todos e todas temos dereito a unha sanidade pública y de calidad. Y si hablamos de sanidad, esta misma semana el Partido Socialista se presentaba delante del Centro Sanitario de Narón para reclamar que haya un servicio de ambulancias las 24 horas del día en este municipio, porque señalaban que tan solo hay 12 horas, solo actúa 12 Sí, hai horas. 12 e non aparece, pero realmente non está medicalizada a ambulancia que está ali. Entón, realmente temos unha furgoneta, sempre o digo así. É certo que nós temos a sorte como Concello de ter o hospital tamén ao
lado, e nós esta proposta xa o levamos ao Parlamento no seu momento, hai menos dun ano, ainda estuve falando co noso deputado Mon Fernández a este respecto, e ademais a nivel comarcal, porque sí que hai un problema nesta comarca, bueno, e como no conxunto do país, coas ambulancias medicalizadas, porque hai certos sectores non que falaban, hai unha ambulancia 24 horas en Cedeira e Ortigueira, pero non en Narón, non é certo, porque non é medicalizada. Hai casos, ou seja, ti tes unha ambulancia que necesita ser medicalizada, trasládanche da comarca do Ortogal hasta Moeche, nunha gasolinería, e ali te espera unha ambulancia medicalizada, e cambianche de ambulancia, iso é dramático. E máis, houve unha persoa que lle deu un infarto, un señor en Ortigueira, e cando chegou a Moeche, cando iban a trasladar a medicalizada, morreu. Ese é o problema que hai nesta comarca. En Narón pasou mesmo, pero é certo que nós temos ambulancias medicalizadas no hospital. Entón, hai que mirar o conxunto, Narón sí, mas tamén o conxunto da comarca, porque ao final todos e todas merecemos os mesmos dereitos. Así que instar a Xunta que haxa unha ambulancia 24 horas en Narón, acabas de dar os datos do INE que aumentaron, é importantísimo. Nos así o solicitamos, igual que o solicitamos para Cedeira, para Ortigueira, non se pode fallar nos servizos a xente nin nada, porque hai mortes evitables ao final. Ese é o problema, que cando recortas na sanidade pública, que ao final te encontras cunha serie de cousas. A saúde mental é outro dos grandes problemas. O noso Concello o maior demandante en saúde mental da unidade psiquiátrica en Ferrol, non porque teñamos máis necesidades, pero sí que dicen que está moi relacionado que a media poboacional é máis nova, e a xente máis nova, en media, soe coñecer máis este tipo de doenzas, máis dependencia. Quere decir que as persoas de 80 anos non necesiten de saúde mental? Sí, pero simplemente igual ni sequera saben que están tendo ese problema. Entonces, somos dos maiores demandantes, temos que tamén financiar por esa vía. Por otro lado, vamos a hablar de una de las actuaciones que reclamaban y que conseguían, como fue la de incluir la carretera de Fraga do Val como para una de las ayudas de la Xunta. Sí, bueno, isto podería ser gracioso se o pensamos, mas vimos que perderan as axudas de limpeza de praias que a Deputación ademais dá de maneira directa, ti solicitas axuda e dancha directamente, non tes que facer, mas esqueceuse o Concello este ano de facelo e perdimos 21.000 euros para esas limpezas de praias e que tamén se utilizaba para o paseo de xuvia que chegaba hasta Gándara, e vimos outro tipo de axudas que nos estaban solicitando e dixemos, bueno, pois se non saben ni xestionar, vamos a empezar a facelo nós. Entonces, primeiro presentamos por rexistro unhas axudas de camiños para investimento de camiños e outra rexistro para atención de investimentos relacionados con medio ambiente e o medio rural. Aí pedimos que se investiran en Aldea Nova e por esta banda ao final fixemos moción, xemos, oi, aí estas axudas que xa debería despois de coñecer, e aparte destas axudas nos pedimos que se arranxe esta estrada por la súa afluencia de xente, porque se acaba de inaugurar unha rotonda, bueno, porque é necesario. Conseguimos iso, se aprobou a moción e aí se vai cumplir. Unha vez máis, o BNG consigue cousas e nos moi satisfeitas de poder seguir facendo. Con respecto a este espacio medioambiental, Aldea Nova, ¿cómo se encuentra? Porque han sido las denuncias importantes con respecto a la situación de emergencia que tiene para... Pois agora, ben, esas axudas que pedimos por rexistro, hai unha parte que o van facer de eficiencia enerxética, o Estado sigue, como denunciamos, e coas imaxes que se fixeron públicas, é lamentable, o Concello sigue insistindo que a culpa é da última empresa concesionaria, eles verán como se soluciona. O que sí que temos claro é que a veciñanza de Narón non se merece que algo que se investiu con tantísimos centos de miles de euros estea como está, e porque ademais era unha oportunidade que estamos perdendo, de ter un punto de encontro en Narón non só para a comarca, sino para o país, e que temos que ter medidas para iso. Unha é solucionar, non, a situación de abandono, porque de abandono no que se encontra Aldea Nova, e logo seguir aportando ideas para poder traballar e facer cousas ali, porque oportunidades hai moitas, o que non pode ser perdelas como se está perdendo o goberno actual. Otra de las cuestiones que le está dando un quebradero de cabeza, yo creo que al gobierno de Tega, es esa piscina do Couto. Según la nueva prórroga, está a mediados de este mes ya, por fin.
Eso que din, eu xa prefiro non adiantar acontecementos, porque, bueno, isto é unha proposta xa non destas últimas eleccións, sino da anterior, e creo que da anterior, que xa tiña Terra Galega. Veremos agora si por fin o teñen, e houbo unha prórroga, houbo que mudar orzamento e investir máis, entonces, e esperemos que quede ben, porque as obras en Narón, vemos aí a Avenida Solaina, hai un montón de obras que non quedaron como se debería, tendo en conta o investimento que se fixo neles, cando vemos que noutros sitios sí que se traballa ben neste respecto, non? Entón, non adiantemos acontecementos, porque igual temos que sacar unha nota de prensa nun mes. Esperemos que esta vez sea la definitiva. Que non pase como con todo o lobo, non? Vamos creer que... Por outro lado, el PEXON, ese Plan Xeral de Ordenación Municipal, como se encuentra? Pois aínda están en fase, agora está a Xunta mirando o tipo de cuestións que se fixeron e alegacións. Nos presentamos alegacións propias e aínda non temos coñecemento de se van adiante ou non, algunhas de carácter xeral para os barrios e parroquias e outras de cuestións bastante concretas, pero aínda se están chegando xente de veciños e veciñas que están mirando o plan xeral como queda agora e que teñen preocupación. Entonces, nos estamos mirando tamén para que poidan seguir alegando, porque nas zonas rurais hai fincas e terreos que estaban en núcleos rurais, ou seja, que se podía edificar, que agora comprobamos que se quitaron na parroquia do Val en bastantes sitios para colocar en outras zonas. Entonces, esa xente perde valor nas súas fincas e terreos. Entonces, aínda hai traballo nese plan xeral de ordenación municipal e nos, bueno, o galla que salga o mellor plan xeral, porque eso significaría que estaría ben para os veciños e veciñas e para o conxunto da ciudadanía. Contacto con los vecinos que hemos visto, que se consiguió que se fuera lugar por lugar para ir conociendo, eso se conseguiu, sí. El objetivo de... Non, e estuvo o equipo redactor, estuvo todos os días a oficina aberta, a parte técnica para este plan xeral, eu creo que foi moi boa, hai que felicitar o traballo feito desde os técnicos municipais e tamén o equipo redactor, parte das nosas alegacións conseguímoslo consultando con eles tamén, e que hai veces que hai cousas que os plans xerais son documentos enormes, incluso hai veces que faz comentarios e cho agradecen porque eles mismos ás veces hai en algo que erran ou hai algo que decidiron dunha maneira que ven que mellor da outra. Son documentos vivos, aínda non está aprobado, entonces esperemos que poida ser positivo para todos e todas. Una cosa que por fin sí que ya está lista y que también costó lo suyo fue el Centro de Interpretación de los Molinos Industriales de Xuvia, que eso es un hito ahora para el municipio. É o primeiro museo que temos. Bueno, estou moi contenta de decir que hai un museo en Narón, non a octava poboación deste país que non contase con museo, ademais coa historia que temos detrás. Fai falta que cheguen fondos e que se empece a recuperar tamén o do Muiño das Aceas, porque cada día está peor. Para min é unha vergoña que o propio Concello poña imaxes cando fala do Muiño das Aceas de hai 20 anos, ou seja, non queres mostrar ni sequera a realidade, agora que se conseguiu que se adquirira, que o solucionasen. Ora está ese muiño, hai que promovelo, hai diferentes actividades, e unha das cousas que xa reclamamos tamén neste pleno é que se puxera cartelería, porque hai unha cousa, non sabemos que está aí o muiño, pero non hai un cartel diante, tes que entrar por un corredoiro, non sabes que ali hai un museo, ni un muiño, non hai un cartel que indique. Eso é algo que parece tan esencial, pois agora mesmo non o temos. Entonces, bueno, hai cousiñas para millora e convidamos a todo o mundo que vai a coñecelo, que realmente paga a pena. Por otro lado, participaron organizado por la Comisión de la Revuelta Popular de marzo de 1918. ¿Qué tal? ¿Cómo fue? Pois, como todos os anos, foi un punto de encontro, falamos, a temática deste ano eran miradas rebeldes para tempos convulsos, se decidira hai uns meses, e eu decía, Dios mío, cada día que pasa está máis en actualidade, vamos ter que falar durante horas. Foi un coloquio moi interesante, logo se fixo a homenaxe na Feira do 13, no que agora hai un monumento que fora colocado no seu momento, pero que logo no 36 o
o derrubar o fascismo, e logo hubo un xantar popular, como toda festa e punto de encontro que se faga en Galiza, acabamos con xantar popular para disfrutar e pasalo todos ben, así que, bueno, contentas e esperando que pro ano se poida facer mellor e incluso actividades que duren unha fin de semana, ou veu xente nova, que ao final tamén está ben, non? Que a xente coñeza a súa propia historia, porque ao final somos herdeiros deses homes e mulleres que loitaron no seu momento porque houbera baixa de prezos, curioso, non? O sea, podemos facer unha analoxía dos tempos de agora, a baixada de prezos no seu momento, para que non houbera censura, estaban en contextos da Primeira Guerra Mundial, agora estamos tamén en un período de guerras por desgraza, e sobre todo, bueno, iniciaron mulleres, non? As mulleres da fábrica de textil de Xubias, sobre todo mulleres de Narón e Neda nese momento, pero se uniu toda a comarca e conseguiron esa baixada de prezos, dimisións de alcaldes, conseguiron moitas cousas e creemos que é importante sentir tamén ese orgullo de pertenza, non? Foron nais que ante a necesidade de poder alimentar as súas propias familias se levantaron, houve moita represión, pero tamén conseguiron obxectivos, entón tamén é importante saber que poder contalo hoxe, non? Porque ás veces nos preguntan, e que se conseguiu? Porque elas logo tuveron represión, logo pasou isto, pasou outro, e bueno, pois estamos aquí contando e sentindo ese orgullo, eso tamén é importante, e saber que se poden mudar as cousas cando todos e todas estamos unidos. Y para finalizar, si hablamos de homenajes, este año es el año en el que se maneja la muerte de Castelao, el 75 aniversario, un año importante. Un ano moi importante, unha persoa que fixo moito por este país, que conseguiu que nos considerar nacionalidade histórica e poder ter un estatuto de autonomía antes que outras comunidades e que nos recoñeceran como país e aparte, bueno, houve unha moción que se aprobou no Concello de Narón partida por nós para divulgar a súa obra e coñecela como pintor, como político, bueno, toda a súa parte, toda a obra que fixo foi desinteresadamente e polas melloras das clases populares do noso país, entonces temos que coñecer, foi o primeiro presidente de Galicia no exilio neste caso e bueno, estamos vendo que cousas podemos facer tamén en Narón, ali se aprobou, de feito podedes comprobar como nos logos da cartelería do Concello aparece ese anagrama que é algo que pedimos nós e que está incluído e que unha vez máis como a Revolta Popular é importante coñecer a nosa historia e saber que temos uns referentes que fixeron que hoxe vivamos un pouco mellor do que todo pintaba. Olaya Ledo, como siempre ha sido un placer poderte tener esta noche aquí. Gracias por venir. Moitas grazas. Y gracias también a todos ustedes por estar ahí. Antes de finalizar, recordarles que pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la radio Metro FM, en la 90.6. Que pasen una feliz noche.